Xa votou andar o novo plan de emprego da Deputación. O plan Lugo Work nace para axudar a inserción laboral da xente nova da provincia. O Lugo Work é un plan de, de emprego e formación que, que se pon en marcha desde esta Diputación. E, como ben sabedes, conseguimos unha inyección de fondos europeos de 2 millóns de euros. É un plan pioneiro porque se pon en marcha coa participación do tecido empresarial e asociativo, ademais do colectivo ao que se dirixe, os mozos que buscan emprego. A deputación reuniu nunha primeira xornada de traballo empresas, asociacións e centros educativos para explicarlles o plan e facer unha diagnose das necesidades laborais que ten a provincia todo o que sea formación para un prego, eso hai que respaldalo. Nos faríamos falta, pois, pues, por exemplo, pois, pues, unha traballadora social, unha persona que sepa xestionar pois, pues, cosas de saúde ca xente, de orientala, de todas estas cousas. Entón, bueno, pois, pues, a formación, supoño que no noso caso vai hacia ese ámbito. Tra la primeira fase de diagnose, a Deputación dará formación gratuita a lo menos a 300 mozos desempregados. Eso como mínimo. De ahí vamos a tratar de estirar para que dar cabido o maior número de mozos entre as 6 e 30 anos desta provincia. Co programa Lugo Work darase axuda aos mozos desempregados a topar un traballo por contallea ou ben a poñer en marcha os seus proxectos de negocio.